Imos falar do estroncio. É un metal que foi descoberto na localidade escocesa de Strontian. Descubriu-no Crawford no 1790. Máis tarde, Humphrey David aislouno no 1808 mediante a electrólisis dunha mezcla de cloruro de estroncio e óxido de mercurio. Agora imos falar das súas propiedades. É un metal que se crea de forma natural, alcalino e sólido a temperatura ambiente. Ten o seu punto de fusión a 777 graus centígrados e de ebullición a 1372 graus centígrados. Ademais, o seu isótopo estroncio 90 é radiactivo e velenoso. Unha función do estroncio é a de facer cristales para tubos de rayos catódicos para televisores a cor. Se obriga a usar este metal para filtrar rayos e evitar así que estes danen aos espectadores. O estroncio 90 se encontra tras as explosións de armas nucleares. Outra función do estroncio é dar a de cor vermello aos fogos artificiais. O estroncio 85 utilízase na detección de cáncer de óseo. Agora vamos a falar do estroncio con respecto á saúde. O estroncio está presente en pequenas cantidades na auga, nos alimentos e mesmo no aire que respiramos. En grandes cantidades é prexudicial para os seres vivos. O isótopo estroncio 90 pode causar cáncer de ósos e pulmóns ao ser radioactivo. Ademais, o estroncio en grandes cantidades é un dos principais causantes de contaminación das augas e pode afectar ao sistema digestivo dos animais.